A recuperación de terras en abandono é un dos piares sobre os que xira o Laboratorio Ecosocial do Barbanza, un programa pioneiro desenvolvido pola Fundación Ría que leva varios anos traballando na xestión sostible do territorio dende unha perspectiva ambiental, social e económica. Ao longo destes 2 anos, pudemos consolidar estas redes de colaboración coas entidades locais, traballando en máis de 500 hectáreas con traballos reais silvícolas de manexo deseñados polas propias comunidades, traballos de gandería rexenerativa que foron implementados en máis de 40 hectáreas ao longo deste período e que agora aparecen como unha oportunidade para seguir xerando emprego, amosando que o rural ten futuro, que pode ser que é unha parte central da nosa cultura, que existe un coñecemento do seu manexo que todavía podemos aproveitar. Os resultados presentados esta mañá amosan o éxito da iniciativa como transformadora do medio rural, creando emprego verde e favorecendo a prevención de incendios forestais cun monte vivo e coidado. Unha transformación que se pode constatar efectivamente no que é o ámbito de prevención, de millora da saúde das masas forestales, da posibilidade de diversificación de recursos e o que vai a ser a millora da biodiversidade en esta zona, tamén da prevención de incendios. A posta en marcha desta iniciativa foi posible grazas á colaboración entre distintas administracións públicas e entidades. Está financiado pola Fundación Biodiversidade do Ministerio para a Transición Ecolóxica, en colaboración coa Xunta de Galicia, a Deputación da Coruña e o Concello de Rianxo. Para o Goberno Central é un orgullo axudar financiariamente a estes proxectos e contar con todo o tecido asociativo, todo o tecido de todas as administracións e creo que ese é o camiño. Un paso fundamental cara ao desenvolvemento sostible do territorio sen perder de vista a conservación dos nosos recursos, pero vendo esos novos xeitos de xestionar o territorio e facendo partícipe a toda a comunidade. O que se veu, efectivamente, nas moitas hectáreas nas que se traballou, particularmente no Concello de Rianxo, foi unha transformación radical, incluso me atrevería a tildalo de revolución da maneira de entender a nosa relación co monte nos últimos anos, un traballo que no momento no que estamos, no que falamos dos resultados destes 2 anos de traballo, o que toca é buscar as vías para darlle continuidade, para que non haxa un retroceso, senón ao contrario. Esa continuidade virá da man de novas accións como un plan de ordenación conxunta en 6 comunidades de montes, a creación dunha comunidade enerxética, a plantación de frondosas ou o uso compartido dun aserradoiro.